acabamos de aprobar. O decía outro día a profesora Chupala, non vou a repetir o que dixo hai uns minutos o señor Sotelo, que nos decía as palabras miñas, dicindo que o que había pasado outro día era unha exercicio de autoflagelamento. Non vou a entrar, por lo tanto, en polémicas, non vou a alimentar por un discurso que vaya en contra da miña postura e da dos nosos compañeiros. Somos conscientes do que acabamos de votar, somos conscientes de que a responsabilidade que temos é mayúscula, pero que si non somos, como ben decía outro día, ninguna profesión de carabiños do señor Pazo, que simplemente le recordo unha cousa e yo digo co corazón na mano: vostede está aí por a confianza que nos lle demos. Por lo tanto, me gustaría que a partir de xa vostede tivese en conta que detrás deste grupo municipal hai alrededor de 2.000 sufragios que teñen e merecen un respeto. Simplemente iso é reflexión. Nós que non participamos en estas reunións do goberno, sí que queríamos manifestar que existen maneiras foros nos que as persoas que nos dotamos dun pacto de goberno para seguir gobernando, pois podemos debatir as nosas propostas. Por lo tanto, non vou a entrar en valoracións do que acabo de presenciar por parte dos meus socios de goberno